Vivo apoio desfile do Día das Forzas Armadas, un desfile presidido polos reis. Por primeira vez estiveron acompañados da princesa Leonor, que asiste a este acto militar nun momento clave na súa preparación como herdeira ao trono. A Neu obrigou a cancelar o desfile aéreo por motivos de seguridade e tampouco houbo o tradicionalizado da bandeira polo desprendemento dunha peza do mástil. Saúdos, que tal? Boas tardes. Máis de 3.000 efectivos participaron nun desfile das Forzas Armadas cargado, como vemos, de moitas anécdotas. Sí, o día de xe levanos a Vigo, pero tamén a Ourense, porque ali un edificio ardeu por completo. O inmoble estaba ocupado e os equipos de extinción tiveron que evacuar as varias persoas. Andrea Otero. Dame ti paso porque non. A zona sigue acordonada e os técnicos están valorando se existe algún tipo de risco de desprendemento. Polo menos 5 persoas tiveron que ser atendidas polos servizos médicos, entre os cales se atopan un bombeiro e tamén 4 membros dunha mesma familia. Na ducha, puse má luz e abrín a porta pensando que para un corte de corriente e entonces vi humo, pero pensé que era el ascensor que ardía, no me di cuenta y ya sentí golpe, pum, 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 hasta que me sacaron los bomberos ahí, una máscara. Un motorista faleceu esta mañá ao colidir cun coche nun cruzamento no concello de Arbo. Os efectivos desprazados ata o lugar só puideron certificar o seu falecemento. A Garda Civil investiga as causas do sinistro. Nosotros creemos en la verdad porque podemos y porque al final la verdad siempre se abre paso, compañeros y compañeras. Sánchez está detrás de todas y estoy seguro que más pronto que tarde acabará sabiéndose todo. Quedan só 2 días, ese é o tempo que queda para que comece a PAU. Do 2 ao 4 de xuño, miles de estudantes enfróntanse á súa proba definitiva, pero primeiro tocan os últimos repasos. Os nervios conviven hoxe coa tensión dunha cita que marcará o seu futuro académico. E sí que é certo que estes últimos días algo máis de nervios, non? O maior problema é organizarse para o repaso diario e todo iso. Sempre deixas algo, pero bueno, imos ben. Ben, comezamos co desfile das Forzas Armadas en Vigo, que tivo pequenos contratempos este ano. A meteoroloxía obrigou a cancelar os actos aéreos e tamén fallou o izado da bandeira. A pesar dos imprevistos, a xornada transcurriu con normalidade. A marcha estivo presidida polos reis e pola princesa Leonor. Ana Carpintero. Si era a primeira vez que a princesa Leonor, vestida co uniforme do Exército do Aire, presidía ese desfile marcado este ano pola néboa de Vigo, que obrigou a cancelar o desfile aéreo e marcado tamén pola caída da bandeira durante o izado. Foi o rei Filipe VI o que deu instruccións precisas para que a bandeira da Garda Real presidira este acto. Logo deste inicio de imprevistos, o desfile transcorreu con absoluta normalidade nesta avenida de Samil, ateigada de xente, alrededor de 100.000 persoas, segundo a delegación do goberno, que se achegaron ata aquí para aplaudirlles a familia real e as Forzas Armadas. Desfilaron máis de 3.700 militares e máis de 100 vehículos encabezados polas moto Harley Davidson da Garda Real. Con este acto, ao que tamén asistiron o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e a ministra de Defensa, Margarita Robles, levantan varios días de celebración do Día das Forzas Armadas, que elixiron Vigo para celebrar este acto do Día das Forzas Armadas, que ten como obxectivo achegar o traballo dos exércitos á cidadanía. Pasadas as 12 da mañá chegaron os reis e a princesa Leonor, que foron recibidos polo presidente da Xunta, a ministra de Defensa, o alcalde de Vigo e o xefe do Estado Maior da Defensa. Esta foi a primeira vez que a princesa de Asturias participou no desfile, lucindo o uniforme do Exército do Aire. Filipe VI pasou revista ás tropas, co uniforme do Exército de Terra. Este ano a néboa impediu que houbese desfile aéreo, tampouco saíron os paracaidistas. A anécdota da xornada chegou co izado da bandeira, que caeu por un problema no mastro para sorpresa do rei.
Un dos momentos máis emotivos veu, como sempre, co homenaxe aos que deron a vida por España. No desfile terrestre tivo unha gran presencia a unidade de Abrilate Pontevedra. A Garda Real volveu pechar o acto e recolleu a súa bandeira, que o presidiu logo de caer a outra. Tamén o presidente da Xunta participou en Vigo neste gran desfile das Forzas Armadas. Alfonso Rueda, canda outras autoridades, recibiu os reis que chegaron acompañados pola princesa Leonor e participou nos actos oficiais. E foron milleiros as persoas que seguiron de preto o desfile ao longo do 1,5 km de percorrido. Mesmo hubo moitos, Antía, que se achegaron ata a zona de Samil horas antes do comezo para garantir un sitio na primeira fila. Raquel Gandoi. Miles de persoas detrás do case 1,5 km de perímetro varado aquí nesta avenida de Samil, en ambos os dous lados. Para poder ver dende primeira liña este desfile inédito en Vigo, houbo que madrugar e moitos e moitas xa estaban apostados detrás dos varados ás 8 da mañá. Ata aquí a maioría chegou a pé ou en bus dende as lanzadeiras da Praza América, porque ningún dos aparcadoires de toda esta zona, nin os seus accesos, estaban abertos ao uso público. E as motivacións do público para estar aquí aplaudindo hoxe son dende ver de preto a familia real, especialmente a princesa Leonor, ata maravillarse coa exhibición dos medios do Exército Español, pasando polo agradecemento á súa adicación e traballo pola cidadanía. Miles de persoas dende as 8 da mañá chegaban a pé ou en autobús urbano para seren testemunhas dun día inédito nesta cidade. Moitas motivacións distintas para estar hoxe aquí. Orgullo, curiosidade, pero por riba de todo, agradecemento. Hai que pensar que sen eles tampouco podemos facer nada aquí. Si nos faltan as Forzas Armadas. Y quiero ver al rey, no lo vi porque pasó por el lado de allá. Quería poder haber visto al rey y a la princesa Leonor, pero de todas maneras estoy muy contenta, me parecieron preciosos la Guardia Real con los caballos. La infanta y la reina. Sintes unha emoción especial ante estas cousas e, bueno, dá unha sensación que non se ve todos os días de unión, de país, de patria, de colores. E damos as gracias tamén a todos os militares que viñeron aquí. Moitas gracias a eles, de verdad, que eu son filla de militar. Ahora sí hai xente. Eu son de Vigo, somos de aquí, pero de todas maneiras está todo de maravilla. Están para defendernos, para hacer cosas buenas y todo lo demás. Yo no sé cómo hay gente partidaria que no esté de acuerdo con esto, pero bueno. Porque me gustou sempre isto. Elevo na sangre. Me gusta, me emociona, son galega. En el agradecimiento ver al rey, que lo tenemos en consideración, digo yo. E iso, sí, coincidencia absoluta na maioría do público na mágoa de non poder ver voar os representantes das nosas forzas aéreas, quedaron con morriña de mirar cara ao ceo. Ben, pois, con toda esta xente, a cidade olívica rexistra cifras de ocupación pouco habituais para esta época do ano. Sí, de feito, os hotéis, bares e restaurantes de Demetrio Morenza están prácticamente cheos. Sí, prácticamente ao longo de toda a semana, porque non só este día, o día central, porque todos estes días esa media sitúase por riba do 90% da ocupación nos hotéis nesta cidade de Vigo, e agora mesmo este é un exemplo que podemos ver o que está pasando esta mañá. Zonas como esta que habitualmente estarían repletas de paseantes, ao longo desta xornada, estas primeiras horas do sábado, estiveron baleiras, completamente baleiras, porque todo estaba centrado e focalizado na zona de Samil. Alrededor de 100.000 persoas se deron cita para presenciar precisamente ese día os actos centrais desta xornada, e agora nos comunican que hai ringleras agora mesmo nesa zona para poder coller un taxi ou un transporte público e poder trasladarse a outro punto da cidade. Así que sí, esta foi unha semana con un impacto importantísimo, tanto económico como social, da celebración de hoxe do Día Central do Día das Forzas Armadas. Esta está a ser toda unha oportunidade para o sector hostaleiro, moito máis ambiente pola rúa, terrazas ateigadas de xente e con establecementos de hostalería con moito máis movemento. Desde hace unas semanas hemos tenido ya el hotel en completa ocupación, es decir, nos llamaban a querer consultar día tras día para más habitaciones, pero pues gracias a este evento la verdad que hemos tenido la semana súper completa ya desde hace un bastantito tiempo y se ha visto bastante movimiento dentro del hotel, hemos tenido el gran honor de recibir a los altos cargos también aquí.
As reservas roldan esta fin de semana en Vigo 96% en moitos establecementos. Tamén na contorna de Samil preparáronse a fondo para a ampla demanda que agardaban. Sí, se notó muchísimo el turismo, yo trabajando en el casino, estuvieron allí a tope, entrando, saliendo, tomando algo y pasándolo bien, y también fue una forma de expandir más nuestro turismo aquí en Vigo. O desfile foi un atractivo máis para visitar a cidade olívica. As cifras de ocupación tan altas son pouco habituais para esta época do ano. Os hotéis, bares e restaurantes están prácticamente cheos. Tanques, blindados e camións reclaman tamén a nosa atención nesta exhibición. Ben, reparen este dato, o 50% dos vehículos tácticos do exército español están feitos en Galicia. Levan o ouro como insignia de máis de 42 anos de tradición industrial na comunidade, ligada á industria da defensa, pero tamén á protección civil. 3.500 unidades levan a insignia do ouro no exército español, coa mesma plataforma, a Bantac, Made in Galicia, que desde 1998 ten nutrido con 60 versións adaptadas o exército de terra, a infantería de mariña e o exército do aire. É tradicional que os nosos vehículos desfilen ese día porque realmente é o vehículo táctico máis utilizado dentro das nosas Forzas Armadas. O 50% dos vehículos tácticos que forman parte das Forzas Armadas están sobre a Bantac, son Bantac. Este mesmo ano, Urovesa entregará os dous primeiros prototipos da versión máis evolucionada, o BERT. É unha versión máis do Bantac, pero unha versión moi sofisticada, unidades prácticamente de inteligencia. Son capaces, en tempo real, de enviar información relevante dun entorno que pode ser complexo para que se tomen decisións no alto mando, non? O lanzamento dos BERT é só un dos desafíos dunha empresa que ten clientes en 30 países dos 5 continentes e que vai ser crucial na nova estrategia europea de defensa. Europa entendeu que tiña que reforzar a súa defensa propia con capacidades propias e reforzalas dunha perspectiva de soberanía tecnolóxica. Os fondos SAFE da Unión Europea destinan 150.000 millóns de euros a mellorar as capacidades militares dos Estados. Há un incentivo para que os países fagan compras conxuntas e, polo tanto, a industria de defensa en Europa, que está moi fragmentada, poda empezar a consolidarse. Urovesa prevé no curto prazo duplicar a capacidade industrial e o cadro de persoal. E o presidente Sánchez referiuse hoxe ao desfile das Forzas Armadas. Fixo a través da súa conta en Xe. Neste chío valora o labor dos militares, tanto dentro como fora das nosas fronteiras, e agradece o seu compromiso gabando o seu traballo, disciplina, entrega e solidariedade. Afirma que representan o mellor do servizo público. Mentres, a BNG participou na movilización convocada pola plataforma Galiza pola Paz e coa que quixeron amosar o rexeitamento ao desfile do Día das Forzas Armadas que acolleu a cidade de Vigo. Os nacionalistas denuncian a que cualifican como escalada militarista impulsada polo Goberno do Estado. O deputado Néstor Rego foi un dos participantes nesta marcha. Lamentou que o Goberno de Sánchez protagonice o maior incremento militar das últimas décadas. A nosa proposta de que o Goberno reverta as políticas de incremento do gasto militar, mas tamén para que se posicione sobre a defensa da paz, que se posicione tamén por a eliminación das bases militares no Estado español e pola saída da OTAN, que é neste momento o maior expoñente das políticas agresivas ao servizo do imperialismo norteamericano. E a nivel nacional, semana complicada pro goberno. A imputación de Zapatero súmase a investigación polo presunto financiamento ilegal do PSOE. O goberno recorre á conspiración como única defensa ante as graves investigacións nas que están inmersos. O PP presiona e pide que se convoquen eleccións canto antes. O expresidente Zapatero está sendo investigado por supostamente cobrar, despois de conseguirlle a compañía aérea venezolana Plus Ultra un rescate de 53 millóns de euros en plena pandemia. Os dirixentes da compañía festexaron con ostras e champán o conseguido. É parte do que aparece no informe da UCO. Ademais, un cheo de mensaxes, chamadas e máis fotografías que implicarían o expresidente socialista. Tiene ganas tamén de explicarse ante los medios de comunicación. Houbo un rexistro no seu despacho e o que atoparon na súa caixa forte tamén chamou a atención dos investigadores. O caso Zapatero únese agora á investigación polo presunto financiamento ilegal do PSOE. Esta mesma semana houbo rexistros na sede de Ferraz, rexistros que duraron 13 horas.
Investigan se os socialistas terían financiado unha trama destinada a obter información sobre xuíces, fiscais ou policías sobre causas judiciais que afectarían o goberno de Pedro Sánchez. Que yo soy la persona que ha puesto el PSOE a ver qué había detrás de todo esto. Os socialistas insisten en que se deixe actuar a xustiza. Porque al final la verdad siempre se abre paso, compañeros y compañeras, siempre se abre paso, sabiendo que ninguna organización es infalible, sabiendo que nadie es perfecto. Momento complicado polo que pasa o goberno de Sánchez. Porque la legislatura está paralizada completamente, se quiera o no se quiera. El ambiente es irrespirable. No esperamos nada más que no sea que el presidente Sánchez convoque elecciones. La situación se ha vuelto absolutamente insostenible. Ya está bien, es una vergüenza. O PP presiona. Sánchez está detrás de todas y estoy seguro que más pronto que tarde acabará sabiéndose todo. Ante esta grave situación, din, hai que convocar eleccións. En o ámbito internacional, os Estados Unidos volveron a atacar unha lancha en augas internacionais do Pacífico nas proximidades de Colombia. Este que están vendo é o momento do ataque. Washington asegura que os ocupantes eran narcoterroristas. Morreron os 3 tripulantes da embarcación. Dende setembro do ano pasado faleceron xa máis de 190 persoas en ataques como este que a administración Trump xustifica como operacións de seguridade nacional contra o narcotráfico. Estaba na ducha, puxeme a luz e abrín a porta pensando que para un porto de corriente e entonces vi humo, pero pensé que era el ascensor que ardía, no me di cuenta y ya sentí golpe, pum, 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 hasta que me sacaron los bomberos ahí, una máscara. Tremendo. Temos que ir agora a Ourense porque un incendio ali voraz queimou por completo un edificio no centro da vila. Si, algunhas vivendas atopábanse ocupadas e as lapas manteñen en alerta os equipos de extinción. Andrea Otero. Sí, un lume moi virulento que, como dicía, desobrigou a desaloxar o edificio contiguo que ademais quedou sen luz porque tamén ardeu o cadro eléctrico. Agora mesmo os bombeiros continúan arrefriando ese edificio, a zona está precintada e os técnicos están valorando se existe algún tipo de risco de desprendemento. Polo menos 5 persoas precisaron asistencia médica, entre os cales hai un bombeiro que puido sufrir unha baixada de tensión e 4 membros dunha mesma familia, entre os cales hai tamén unha muller de case 100 anos que estaba encamada e que padecía Alzheimer. Os veciños do barrio da Ponte din que levan moito tempo denunciando esta situación porque no interior deste edificio histórico, segundo nos comentaron, había varios inquilinos ilegais que levaban moito tempo xa acumulando lixo. Ademais, este xa é o segundo edificio histórico que arde aquí na cidade de Ourense en menos dun mes tras a casa de baños. Este é o momento no que estoupaba o cadro eléctrico do edificio número 1 da rúa Vicente Risco, unha explosión que reflicte a virulencia dun lume que mantivo en vilo os veciños do barrio ourensán da Ponte. A cargar aquí un material aquí a un cliente, entrei e cando salimos pois estaba todo. Xa había plantado, xa había moita llama, Toda a estructura era de madeira e que estaba totalmente en chamas, algo particularmente curioso neste caso. O maior risco produciuse cando as lapas ameazaron o edificio lindeiro. Os bombeiros evacuaron 4 residentes, 3 deles dunha mesma familia, coa axuda da autoescaleira. Entre os desaloxados, unha muller nonaxenaria con mobilidade reducida. Os 3 familiares foron trasladados ao chou por precaución. Ademais, un bombeiro resultou ferido leve tras sufrir unha baixada de tensión. Estaba na ducha, puxeme a luz e abrín a porta pensando que para un porto de corriente e entonces vi humo, pero pensé que era el ascensor que ardía, no me di cuenta y ya sentí golpe, pum, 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 hasta que me sacaron los bomberos aí, una máscara do estilo e nada máis. O traballo inicialmente foi o rescate das persoas que estaban en perigo real se dá a circunstancia que unha das persoas estaba impedida, co cual o rescate foi incluso, pois un pouco máis complexo. O edificio incendiario e o inmoble lindeiro comparten portal e algúns servicios comuns. Agora os técnicos e os bombeiros avalían se a estrutura do segundo edificio puido resultar afectada polo lume. Os veciños aseguran que o edificio levaba tempo ocupado por varias persoas e que a situación xa fora denunciada en repetidas ocasións.
xa antes existía moito olor a gas, xa veu a policía non podía facer nada. Denunciaron varias veces e tapiaron pola parte de atrás, pero claro, aos poucos días volvía a estar outra vez aberto, volvían a entrar. Un suceso que inevitablemente lembra o rexistrado hai apenas 2 semanas, cando as lapas arrasaron outro edificio emblemático de Ourense, o que fora a histórica Casa de Baños. Esta mañá un motorista faleceu despois de bater cun coche no concello pontevedrés de Arbo. O sinistro rexistrouse na estrada que conecta Salvaterra de Miño con Crecente ás 11 da mañá, concretamente no coñecido como Cruce da Cañiza. Segundo nos comunicou o 112, as causas aínda están sendo investigadas. Só trascendeu que outro condutor implicado, o do coche, é un home de nacionalidade portuguesa. En A Coruña, unha muller tratou de fuxir despois de bater tamén co seu coche contra un muro no acceso ao aparcadoiro do Paseo Marítimo. Esta mañá, operarios municipais trataban de amañar os desperfectos. O accidente ocorreu a primeira hora cando a condutora, duns 20 anos, saiu da vía e colisionou co muro, danando tamén un semáforo. Despois do sinistro, a moza fuxiu a pé, pero a policía acabou localizándoa nunha rúa próxima. Fixeronlle as probas de alcolemia e deu positivo. Detidas 3 persoas por unha trintena de roubos mediante a técnica do alunizaxe. Os sospeitosos utilizaban un vehículo para entrar pola forza en distintos establecementos hostaleiros. Ademais dos danos materiais, chegaron a sustraer bens por valor de 30.000 euros. Pertencían a unha banda criminal e hai outra persoa máis investigada. Ben, non se descoiden que quedan 30 días para presentar a declaración da renda. A campaña comezou o 8 de abril e durante o primeiro mes Facenda recibiu case 8 millóns de expedientes. Deles, máis dun millón saen a pagar, un 6% máis que no mesmo período do ano pasado. En Galicia, as previsións amosan que máis do 30% dos contribuintes tamén terán que abonar a administración. A Axencia Tributaria recadará neste exercicio máis dun 1.400.000 euros. Pero os que aínda non a fixeran, xa se pode pedir cita para realizala presencialmente. Tome nota e revisen ben os números antes de darlle a enviar, así tamén evitarán sustos. A campaña da renda avanza e a partir do luns activa unha nova canle, a da atención presencial nas oficinas da Axencia Tributaria. Os contribuintes deben solicitar unha cita previa e acudir coa documentación requerida, o DNI, o número IBAN da conta bancaria e os xustificantes das deducións. Este é un servizo gratuito e feito por profesionais que dominan a perfección a declaración da renda, co cual animamos a xente a que use, que sempre quedan citas baleiras e, ademais, usando, se garantizan de que a declaración da renda sexa o que ten que ser, que estean as deducións que teñan que estar e tamén que se declare o que tenga que declararse e non haya sustos despois por non haber declarado algo. Sustos moitas veces causados por confirmar os borradores sen ter en conta que aproximadamente 8 de cada 10 conteñen algún erro ou omiten información fiscal clave. Pois, por exemplo, as novidades deste ano, que son os libros escolares dos rapaces, que son deducibles. Pois hai moita xente que non o sabe, confirma o borrador, os datos, por suposto, non veñen no borrador, porque non sabemos se foi a unha librería a mercar libros, e non sai na declaración, e sai unha declaración a devolver menos ou a pagar máis. Este ano temos como novidade que hai moitísima xente que acude ás gestorías administrativas de Galicia porque aparecenlle nos datos fiscales no borrador, aparecenlle certas cantidades que veñen como subvencións e que non saben a que corresponden. E son, pois, o bono peixe, o bono comercio, o bono que deu a Xunta para as estadías en hotéis, e que eso ten que declararse como ganancia patrimonial. Recomendan ser previsores e realizar unha boa planificación durante todo o exercicio fiscal. Facenda estima que en Galicia se presentarán preto dun 1.400.000 declaracións da renda e que os 65% sairán a devolver. En total, recuncarán aos galegos algo máis de 690 millóns de euros. Despois dun inverno moi chuvioso, poucos meses houbo para poder realizar queimas. A Xunta prohibinas ata novo aviso polas altas temperaturas registradas. Sí, Antía, é unha das medidas para evitar posibles incendios que poidan xerar un risco para a poboación. Outra é a limpeza das parcelas. Mañá remata o prazo e o 70% dos propietarios teñen feito o traballo. Aínda así, hai unha porcentaxe que non arrozou, dense presa, porque as multas poden ir, ollo, dos 100 ata os 10.000 euros. Pois tamén na prevención dos lumes traballan os animais. Moitos colectivos defenden a utilidade do gando para limpar o sotobosque, reducir a biomasa no monte e evitar así os complexos incendios do verán.
A Sociedade Galega de Pastos e Forraxes defende con este lema pastos que protexen, xestión do territorio fronte ao lume. O macizo central ourensán ten na gandería unha das súas actividades principais que dende hai séculos define as súas paisaxes e o xeito de vida dos seus habitantes e que o pasado verán se viu afectada por un dos maiores incendios da historia de Galicia. Un ano despois, as cicatrices son visibles. Podemos aportar a nosa visión que dende un manexo ben feito de pastoreo e onde hai gandería, pois podemos, polo menos, limitar moito eses lumes. O coñecido como incendio de Chandrexa de Queixa en Vilariño de Conso ten a triste marca de ser o terceiro máis grande da historia de Galicia e de ser o que máis durou. A superficie queimada neste incendio superou as 23.000 hectáreas. Non sendo quen de poder cambiar localmente a meteoroloxía que imos ter, nin a topografía, realmente o traballo é ser quen de manter os combustibles menos desfavorables, e non vou dicir favorables, pero menos desfavorables á propagación dos grandes incendios. Como facer esta xestión do combustible nun territorio como o galego con 3 millóns de hectáreas das que só o 20% son terras de cultivo e pastos e onde hai espallados 31.000 núcleos de poboación. A solución máis sostible económica e socialmente é fomentar nesas faixas usos da terra que eviten a acumulación de combustible, é dizer, cultivos e pastos. Gandería e pastoreo que reducen a vexetación potencialmente combustible no monte, pero que sobre todo se converten na primeira liña de salvagarda para as persoas e as vivendas. Esta imaxe que están vendo é cada vez máis habitual. Unha familia de xabarís formada por 2 exemplares adultos e 9 crías que seguían os seus pasos con tranquilidade decidiron tomar as rúas do centro de Lugo. Un paseo matutino que, sen dúbida, sorprendeu a todos os que pasaban por ali e mesmo os que se atopaban na casa. Estos últimos días algo máis de nervios, non? Un pouco tamén, sobre todo, a ver que se acerca xa un momento que levas tanto tempo dicindo que está aí tan lonxe, ao final xa chegas e xa tes aí. Facendo modelos PAU, exames anteriores, a máxima práctica, o último esforzo e a ver que tal sae. E que xa chega o día. O martes comezan en Galicia os exames da PAU, coñecida como as probas de acceso á universidade. Sí, uns exames nos que se extreman as medidas de seguridade, sobre todo para evitar que se copien empregando as novas tecnoloxías. Iria Soengas. Si, os trucos para copiar cambiaron moito co avance da inteligencia artificial e de aparellos tecnolóxicos como as gafas ou reloxos intelixentes. E por iso, durante o examen será obrigatorio que os rapaces teñan o móvil e outros dispositivos intelixentes apagados e guardados dentro da mochila. Tamén se van empregar detectores de radiofrecuencia que permiten, por exemplo, descubrir o uso de auriculares inalámbricos para se comunicaren co exterior. Un incremento nas medidas de seguridade que busca a igualdade de oportunidades pros máis de 13.400 alumnos galegos que dende o martes se enfrontan ás probas de acceso á universidade. Quedan xa poucos días para que máis de 13.400 estudantes galegos se enfronten a uns exames decisivos para o seu futuro, as probas de acceso á universidade. Toca repasar e controlar uns nervios que se incrementan conforme se acerca o día. Hai nervios, pero levamos preparando un ano para uns cantos exámenes. O maior problema é organizarse para o repaso diario e todo iso. Sempre deixas algo, pero bueno, imos ben. Eu personalmente bastante tranquilo, teño amigos que están máis tranquilos e amigos que están algo máis nerviosos, pero eso xa depende de cada uno e penso que cada uno leva da mellor maneira posible. E mentres os estudantes fan os últimos repasos no CIUGA, o organismo encargado da coordinación das PAU, xa teñen preparada toda a logística para a custodia e reparto dos exames. Estarán custodiados nun búnker de seguridade, que non decimos a localización por cuestións de seguridade, obviamente. E o luns, a primeira hora, comezaremos co reparto por todo o país, nas 37 comisións delegadas que temos este ano, repartindo os exames sempre en furgóns de seguridade, custodiados, como teñen que ir. E para garantir a igualdade de oportunidades, poñense en marcha medidas para evitar que ninguén copie, especialmente empregando as novas tecnoloxías. Dentro da frecuencia que xa levamos desde o ano 2019 na CIUGA con esta iniciativa, eu creo que é unha forma importante ou necesaria. Lamentablemente é necesario, pero hai que facelo para que o alumnado, pois, o que faga no exame sexa o que realmente sabe.
Os detectores axudan a descubrir dispositivos ocultos, pero tamén é obrigatorio ter un móvil e outros aparellos intelixentes apagados e gardados durante todo o exame. E imaxinan unha empresa onde o teletraballo, a flexibilidade horaria ou os extras de saúde sexan no común? No Porriño, unha firma tecnolóxica demostra que coidar dos traballadores é a fórmula perfecta para reter o talento e disparar a produtividade. Esta empresa tecnolóxica do Porriño leva anos entre as mellor valoradas polos seus empregados. As estrategias para incrementar o benestar do persoal permítenlles reter o talento nas súas filas. Sempre traballamos un conxunto de medidas moi amplias para facilitar algo que non é o normal no sector, que é que teñamos en torno a 14 anos de tempo medio de permanencia na compañía nun sector tecnolóxico onde o normal é que nos 3 ou 2 ou 4 anos a xente pois ou se frustre ou se canse ou xa quera cambiar. Mellores salarios, flexibilidade horaria e teletraballo son algunhas das medidas para ter empregados felices, pero tamén ofrecen bonos para fisioterapia, atención psicolóxica ou días extras de vacacións cada 5 anos. Nosotros implantamos la cultura del teletrabajo y la flexibilidad, el cuidar a las personas desde el momento cero, pero evidentemente midiendo productividad, resultados, etcétera. Y vimos que incluso somos más productivos porque estamos mejor, trabajamos desde nuestras casas, tenemos todas las disponibilidades y flexibilidad horaria, conciliación, y eso nos da un plus a la hora de rendir muchísimo más porque vemos que también la empresa se preocupa por nosotros. Hoy ya no solamente cuenta las condiciones económicas o el salario, sino que cuenta el salario emocional, cuenta la capacidad de tener libertad para moverse, libertad para trabajar desde su puesto, desde donde desarrolla la vida con su familia. Está demostrado que o benestar dos traballadores revierte nun incremento da productividade. Cada vez son máis as empresas conscientes da necesidade de traballar a prol da felicidade do persoal. Os amantes dos cans teñen unha cita esta fin de semana no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo. Máis de 400 animais danse cita nunha exposición de beleza que chega tras moitos meses de traballo por parte dos donos. Lugo acolle esta fin de semana unha cita moi esperada polos amantes dos cans, a xa tradicional exposición nacional e internacional organizada pola Sociedade Galega Canina. Un ano máis aquí en Lugo, o evento está salindo moi ben, é unha exposición de morfoloxía canina. Poden ver máis de 400 cans cada día, de unhas 180 razas diferentes. Está todo moi bonito, como poden ver, hai moqueta, moi bons trofeos. No evento podense ver moitas razas, mastín, dogo arxentino ou rottweiler, entre outras, pero todos os cans teñen en común o mesmo, o cariño e a dedicación dos seus donos. Bueno, é un traballo laborioso, non somente hoxe, sino durante todo o tempo que temos que cuidalos na casa. A verdade é que é un traballo que facemos en familia. Sobre todo leva traballo de continuidade durante toda a semana, durante todo o ano en xeral. Neste caso a variedade de pelo duro, pois ten unha textura típica que hai que mantela pois a base de mantemento do pelo, non? E o certo é que o evento atrae talento, algúns cans van de Lugo directos ao Campeonato do Mundo. Hoy aquí venimos a probar el equipo que vamos a llevar al Campeonato del Mundo el fin de semana que viene. Entonces traemos 4 perros, 2 pincher y 2 xoloitzcuintles miniatura. Este año coincide que es en Italia, puede coincidir en cualquier país del mundo que sea asociado a la FCI, que es la Federación Canina Internacional. Es una exposición, en esta creo que hay alrededor de 30.000 perros de todas las razas, va gente de todo el mundo. A entrada é gratuita e ata mañá pola tarde todos os amantes dos cans teñen unha cita no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo. Pois veña, continuamos en Lugo porque ali o Encaixe reúne afeccionados desta mostra, un encontro no que participan palilleiras de Galicia, Asturias e León. Trátase dunha xuntanza anual que xa vai pola 8ª edición, en a que se poden adquirir coñecementos sobre outras técnicas e mesmo mercar materiais para iniciarse nesta actividade. Ver manexar os palillos resulta moi atractivo, pero é tan difícil como parece. Os fios cruzanse sempre da mesma maneira, ou por arriba ou por abaixo, para a dereita, para a izquierda, para o outro lado xa non poden ir. La verdad que tan difícil como parece, como tan fácil es. En Lugo, o encontro anual reúne a persoas procedentes de toda Galicia, Asturias e León. Eu veño da Coruña e estou facendo unha puntilla para un fular. Estou facendo unha puntilla para unha enagua, para un traxe. Bueno, vimos de Cambre, pero eu ser son doleiros. A xuntanza pon de manifesto o traballo manual, artesanal e vocacional do encaixe de palillos que se transmite de xeración en xeración. Si un lle gusta a labor, aprende ben.
Eu levo 35 anos. Entre os asistentes ao encontro, moitos habituais que recoñecen que este traballo artesanal cada vez está máis valorado. Se estaba casi perdendo como quen di, e agora si empeza. E moitos non nos animamos a facelo por falta de tempo e porque nos parece moi complicado. La gente está recuperándolo, o sea, era algo que casi se había muerto y ahora está otra vez en auge. Ademais de contemplar en vivo o traballo minucioso do manexo dos palillos, neste encontro de Lugo tamén se poden coñecer outras formas de traballar cos fíos. Técnica por todos lugares, hay chiquititas diferencias, pero la gente por todo lado usan bolillos, hacen vuelta y cruz y hacen cosas bonitas. Un encontro que resalta a importancia desta actividade no que tamén hai postos con materiais e fíos relacionados co encaixe de palillo. Fan que pareza sinxelo, Oxalá o fose. Sí. De momento agora para coñecer o que teñen preparado os compañeiros do Tarde Piaches. Sí, e o que queremos saber e con que nos va a sorprender, xa saben esta tarde contra as 4. Hola, moi boa, Silvia. Hola, moi boas, Antía, David, graciñas de verdade por facer sempre esta xanela para o noso programa, porque imagino que sodes dos que cuidades o voso corpo, verdade que sí? Bueno, digo isto porque o programa de hoxe é un programa dedicado a toda a xente. Todos queremos un corpo perfecto, verdade? Aínda que non poidamos, pero o que temos hoxe no programa é o testemuño de 3 persoas que perderon, pois, algunha delas ata 100 kilos de peso. Por qué? Porque querían coidarse. Así que con nutricionistas, con auténticos expertos no deporte, da alimentación e con eles mesmos, intentaremos falar desta obsesión por ter un corpo perfecto e darlle as claves a todos os que estades vendo pola tarde o noso programa para poder, pois, perder peso, pero con sentidiño. Falarán os expertos e falarán tamén as nosas testemuñas de hoxe. Así que non podedes perder este programa porque vai ser moi interesante falando coa perda de peso. Pero ademais estamos de noraboa, porque aínda que ten unha xira que é imposible de verdade ás veces pois atopalo, estará connosco no plató Abraham Cupeiro. Os instrumentos máis extraños do planeta soarán para nós en Tarde Piaches, así que non o perdades. Cantas sorpresas e, por suposto, Silvia, David e máis eu somos moi de coidarnos. Por certo, queremos darlles as grazas por seguir escolléndonos. Os informativos desta casa foron onte líderes na franxa do mediodía cun 14,9% de xer. Punto e medio por riba do seu seguinte competidor, Antena 3, e superando en case 4 puntos a Televisión Española. O Telexornal do mediodía conseguiu unha cota de pantalla do 16,2% con picos do 23, reunindo ante as pantallas un promedio de 84.000 espectadores. Cada xornada vai ser a exhibición das Forzas Armadas que se poderá seguir de... Pois de novo, moitísimas grazas por estaren aí. Falábamos de coidarnos, non, do deporte. Pois é o que toca agora os deportes. Sí, porque remata a temporada na segunda división. Irene. Sí, co Deportivo preparándose para outra festa. Despide o curso mañá en Riazor co traballo feito e ante a súa afección. Uns minutos e falamos do partido de mañá que veremos nesta canle.